pero realmente é así. É dicir, a min cada vez máis agora se me estaba ocurrindo que Bernardo é casi un adestrador de a medio prazo, medio longo prazo, un adestrador de canteira, porque realmente ten unha xeración detrás que lle leo os seus libros, as súas obras, entre o cal me incluo, evidentemente, él sabe perfectamente que formamos parte dun grupo que aprendeu deste mestre que realmente é moi xeneroso cos seus alumnos. Por lo tanto, ainda que non se califique como experto, exactamente, ainda que non se califique como experto, realmente, vamos, a miña consideración é así, e non quero que acabemos aquí dando os bicos uns aos outros, non sei, para você ter popular, sempre. Moito vin acompañado para que me fagan de garracas. Exactamente. É moito máis grande que vin, así. Bueno, o problema que ten Bernardo é que, como vedes, non deixen de frente a ninguén. Entón, eu teño aquí, pois, outra conferencia, despois do que dixo ele, das citas que me deu para que eu picara e entrara no debate, non? Ben, vou tentar ser o máis breve posible, desde logo non aburrir a xente, non moito menos. A ver, de saída, respecto das orixes da Frente Popular, un par de acotacións do que comentou Bernardo. É evidente que é fundamental o tubo 84. O clima de violencia xenerado no tubo 84, da represión posterior ao tubo 84, é certo que é obvio para que a Frente Popular, a esquerda, que está nunha situación absolutamente negativa en descenso, porque non ten representación parlamentaria, porque non ten representación política, ten que agruparse. Agora ben, hai que ter en conta outra cuestión, que creo que foi suliñada, pero creo que non suficientemente. Non é só outubro 84, é setembro 84. É dicir, por exemplo, outubro 84 se xenera en boa parte porque durante o mes anterior de setembro a prensa únicamente está falando, a prensa en Madrid únicamente está falando dunha conspiración da que se está detendo personal xa directamente a moitas persoas do sindicalismo. Dende setembro 84 está pensando eso, por unha revolución a gran escala dende Madrid. Ao final, evidentemente, a revolución está estruturada, como Bernardo e outros sabemos, está estruturada, pero realmente non tiña a forza necesaria, nem están decidindo realmente se leva la adiante. Ben, pero se está pensando con, é dicir, en setembro 84, en agosto 84, por parte do goberno, sobre todo o goberno da derecha, está se pensando con. E tamén hai que decir, que moitas veces se fala de que a conspiración empeza o 14 de abril de 83, é certo. Pero hai un tipo de conspiración que incluso o propio Portela Valladares, como xefe de goberno, denuncia electoralmente, que é a tentativa de facer un golpe de Estado encuberto, nos últimos meses de finais de 1935 por parte do ministro da Guerra, Gil Gómez. Directamente, hai textos directos do propio Portela Valladares 10 días antes da campaña electoral dicindo que por moito que nos poñamos quen vai gañar, quen non vai gañar, pero por favor, que non gañe Gil Gómez. Incluso de Portela Valladares, do moderado Portela Valladares que tenta facer un tapón. Eso está en prensa, está reiteradas veces na campaña electoral. E non é precisamente que Portela se coaligue con a esquerda, que como dixo Bernardo, o único sitio onde se coaligou coa esquerda foi precisamente Lugo. En todos os demais sitios, as coalicións establecese coa dereita. Nin é Portela Valladares un animal político, pero é constitucional. Ben, ou polo menos moderado. Ben, eso por un lado. Dúas, a relación entre o orde público que se comentou onte en parte Paco Espinosa, a relación entre a orde pública e a militarización xudicial por parte da administración é evidente. É dicir, cando hai que reprimir os problemas de orden público, ou a única agrupación, ou o único goberno que tentou leválo para atrás foi precisamente no primeiro bienio republicano. A partir da chegada da dereita ao poder, Xusticia, Garda Civil e Exército, con problemas de orden público, é unha sola. E cando, despois do outubro 84, iso hai que ver, todas as suspensións de concellos previos do outubro 84, que aí non hai outubro 84, ni moito menos, estamos falando de xaneiro, marzo do 34. Ben, e logo despois do 34 moito máis. É dicir, aí xa a lei de vagos variantes funciona a todo dar. Bueno, ben, eso como contextualización. Habría que falar moitas cousas, evidentemente, da Frente Popular, e creo que nos van quedar moitas no tinteiro. Pero a miña tese que intento manter é un pouco que anticipou en parte Bernardo. A orixe electoral da Frente Popular. No goberno da Frente Popular, na acción política da Frente Popular deses 5 meses, ten unha característica fundamental que é a súa orixe electoral. Hai un pacto establecido previo, que é un pacto preelectoral, e nese pacto preelectoral
existe unha serie de xogo, digamos, de entidades, de apartados, a autonomía, a saída dos presos, cada quen tira evidentemente a súa lado, pero o máis importante para a acción política é que ese pacto preelectoral, despois das eleccións, despois de gañar as eleccións, mantense. E mantense, ademais, cunha fortaleza envidiable, posiblemente por necesidade, non sei se non, pero que si se establece desde o primeiro momento o que en teoría era unha complementariedade táctica, os republicanos no goberno e os obreiros nas rúas, eso tradúcese realmente a partir do 19 de febreiro de 1936. A partir dese momento vai haber unha complementariedade, dita mesmo por Margarita Nel, que viene por outros diputados, e que nos repartimos o xogo. Uns estábamos no goberno porque sabían que evidentemente do posicionamento da dereita non iban a asumir nunca Claro Caballero entrar a formar parte do goberno, ou semellantes, e outros, os republicanos burgueses, nunha situación absolutamente deteriorada a nivel de representación política, dixeron, se queremos gañar unhas eleccións, os que nos van a dar os votos son os obreiros, e os que nos van a dar os votos son os sindicatos. E, polo tanto, temos que deixar que despois collan, evidentemente, a Roma. E a coller, e despois soltar. Sempre hai un pouco como que non necesariamente ten por que ser de maneira estrictamente violenta. Ben, nas candidaturas que falaba, é curioso contrastar unha cuestión, e xa empezo ca acción política despois desto. É curioso contrastar unha cuestión. A campaña do bloque contrarrevolucionario, como ben dixo Bernardo, é unha campaña moi violenta, moi apocalíptica, tamén é a de esquerda. Pero, dende logo, semella, é dicir, se alguén temos que decir que son revolucionarios nos conceptos que plantexan e no que queren cambiar do que está da república burguesa e do que queren cambiar cara a unha república corporativa fascista, imperialista, etc., é el ritmo. Porque a esquerda o que vai plantexar é un discurso totalmente distinto, un discurso conservador, un discurso da volta ás reformas do bienio republicano. Vamos reclamar isto, reforma agraria, sacada dos presos das rúas, das cadeas, etc., etc. Iso é a República do 31, é a bandeira ideolóxica nuclear dese Frente Popular realmente. Recuperar as reformas de... Outra cousa é que despois, como xa veremos nesa acción política, leves adiante dun xeito bastante máis acelerado. Porque vais a levar adiante dun xeito bastante máis acelerado que co bienio republicano. Pero, dende logo, sí que hai unha complementariedade táctica e é curioso distinguir eses dous discursos. Moi curioso. Sobre todo porque Gil Robles, a convocatoria de eleccións, vamos, non o tiñan previsto, ni moito menos. Eu entendo que o que tiñan previsto era tomar o poder a finais de 1935. Hai tentativas de golpe de Estado clarísimas encubertas, estilo Dolfus, clarísimas encubertas, ademais calcada realmente de Dolfus, e que Portela Valladares tira para baixo. Ante eso, con unha cúpula militar, como dixo tamén Bernardo, totalmente afín, nomeada por él, etc., etc., como eso non se pode producir, Alcalá Zamora di, pois, que me veña alguén, como é Portela Valladares, e que arregle o que se pode. Pero eso era absolutamente dirixido. É dicir, Gil Robles, dende outubro do 34, está absolutamente decidido a tomar o poder e cambiar cara a unha república corporativa. Ben, eso como contexto. Segundo, como decía tamén Bernardo, e cito textualmente, no ano 31 a xente pensaba que todo era posible. E mesmo a revolución. A breve revolución está nas bocas de todo o mundo, non no 36, está nas bocas de todo o mundo, sexan burgueses moderados, sexan de dereitas ou sexan de esquerdas, dende o ano 31. Dende o ano 31 o concepto de revolución está presente no discurso diario, absolutamente presente. Eso que implica? Entre outras cousas implica, non necesariamente que o discurso mova acción, pero dende logo que o discurso representa en parte a acción que existía. O contexto e a cultura e a violencia política que non se xenera no abril do 31, senón que vende antes, está presente nas rúas, absolutamente presente nas rúas. Falábamos antes da violencia da dereita, bueno, durante o ano 33, o ano de maior explosión revolucionaria, sobre todo por parte dos sectores anarquistas, de insurrección, prácticamente hai unha ratio de cada 3 días hai unha bomba que estoupa na Coruña. É dicir, bueno, unha bomba que estoupa demais ás 2 da mañá. 2, 12 da mañá, perdón, da noite. É dicir, bueno, que aí se escoita, que non estamos falando de sociedades nas que exista un ruido exagerado, senón que eso está presente. E iso, bueno, finalmente remata, etc. Pero o contexto de violencia está aí. Para todos, para a dereita, para a esquerda. Ben, España non está illada do seu contexto tampouco. No contexto de Europa hai un contexto de violencia política e de que a violencia política era beneficiosa absoluto. E iso hai que explicar. Hai que explicar que iso estaba presente ali, que a xente que
quería, os sindicalistas querían mayoritariamente a revolución. Ben, si hai que decir, isto teño que decir, por eso quero expresarlo, a pesar dese contexto de violencia política, hai algúns datos que nos resultan moi chamativos a nivel de investigación que contradicen un pouco os tópicos, e rompen un pouco os mitos. Durante os meses da Frente Popular, prodúcese a niveles de conflictividade social e política, ou económica e política, como queras chamar, un gozne. E o gozne a partir de abril, maio, especialmente maio de 1936. Ata ese momento, realmente hai feitos políticos, encontronazos entre sectores de dereitas, sectores de esquerdas, etc., moi frecuentes. Por lo menos nas ruas desta provincia da Coruña. Nas ruas e nos lugares. Pero, sin embargo, a partir de abril de 1936 hai conflictividade, pero esa conflictividade exprésase mayoritariamente a partir de conflictividade de carácter económico ou social. É dicir, son folgas, son fenómenos violentos contra a patronal, etc., pero non necesariamente atentados, ni necesariamente, digamos, nas rúas, etc. Hai un declive disso. Eu creo, ou entendo, que hai un punto fundamental, que é a ilegalización de Falange. Tras a ilegalización de Falange, tras a tentativa de asesinato de Jiménez da Súa, e meter a Falange fora, Falange está fora das ruas. E é certo que está rabiosa, como ti dices, pero está fora das ruas. Non pode estar dentro das ruas, teóricamente. Están, pero teñen que estar fora. Eu creo que é un feito, cando menos, claro, é certo, a Frente Popular son 5 meses, evidentemente non é un tempo para plantexar, evidentemente, moitas perspectivas do que podría ser, pero, dende logo, o que sí é certo é que a conflictividade, por motivos políticos, descende a partir de abril de 1966. Ben, a acción política da Frente Popular ten moito que ver, non só con esa complementariedade táctica, sino porque pasan de ser unha plataforma electoral a pasan a ser unha plataforma de goberno. Quen vai gobernar a partir dese momento no ámbito local van a ser, evidentemente, as corporacións, pero nomeadas teñen que ter o visto polos comités locais da Frente Popular. E os comités locais da Frente Popular teñen unha estructuración de decisións moi concreta. Internamente, polos documentos que he podido topar tamén, o voto interno dentro dos comités locais da Frente Popular non era nunha representación, digamos, como acontecía até aquel momento. Os sindicatos dedicábanse ao mundo do traballo e os partidos burgueses dedicábanse á política. Non, nese momento están todos aí. E cada quen ten o mesmo peso político. É dicir, podía ter o mesmo político, exactamente. Podía ter, había, imaginadevos, 4 asociacións que estaban nun concello determinado, nun territorio municipal determinado, bueno, pois, se había 8 postos, 2 para cada un, independentemente que se chamara Partido Comunista, que se chamara Izquierda Republicana. Por lo tanto, eso vai provocar unha cuestión. Se ven, teóricamente, as corporacións que teñen que entrar son aquelas que foran suspendidas en outubro 34. Se ven, teóricamente, tiveran que entrar esas, ou as que foron suspendidas antes de outubro 34. Cando chegan esas novas corporacións, eses novos personaxes, para a xente dos comités populares, se explicarei por qué, esa xente é bella. Esa xente ten un planteamento bello da República para eles. Abril do 31, para eles é algo xa bello, a superar. E, polo tanto, vamos, vos diría, o 80% das corporacións locais, o que se fai é, os comités locais da Frente Popular, non aceptar a reposición deses concellais e colocar outros concellais novos. Concellais novos que teñen un perfil determinado, á espera, xestoras, non menos xestoras, evidentemente, que ao final serían as únicas que habería, porque hai unha convocatoria rápida de eleccións municipais que están previstas para o 12 de abril de 1936, da que ninguén fala, e que foron suspendidas precisamente por o nivel de violencia política previo coa liberalización de Falange. Esas, ademais, están no BOP da provincia de Coruña, o 22 de marzo de 1976. Ben, esas xestoras quedaron, ao final, como as dirixentes, pero realmente o que eran xestoras interinas. Ben, quen compoñía esas xestoras? Esas xestoras estaban integradas, eu entendo, en algunha destas obras que está a publicar, eu a chamo a xeración perdida.
porque realmente é unha xeración nova. Non é a xeración de abril do 31, na maior parte dos casos. É unha xeración, unha xeración xoven, que ven na experiencia de bienio unha actitude moderada, non tanto nos obxectivos, senón nos medios. É dicir, hai unha aceleración das reformas, aceleración das prácticas, aceleración da execución política, da acción política, que en 5 meses se fixo, pasa con todos os ámbitos, reforma agraria, estatuto de autonomía, en todos os ámbitos, que en 5 meses se fixo que se fixo en máis que en 2 anos do bienio republicano. Por que? En boa parte por esa xuventude, por ese chamamento da xuventude que, dende logo, dende 1932 e 1933, está presente, tanto na esquerda como na dereita. Ben, hai que decir que, estos son tamén datos novos, o 53% dos alcaldes registrados, non registrei todos, aproximadamente 100 e pico dos 300 de Galicia, teñen menos de 40 anos. Os alcaldes, na provincia da Coruña, perdón, os alcaldes maioritarios por formacións políticas, maioritariamente son de izquierda republicana, é certo. Non hai un peso excesivo de izquierda republicana, pero digamos que é o núcleo, digamos, máis director. Teñen maioría na provincia da Coruña, Lugo e Ourense. Eses alcaldes teñen unha porcentaxe co segundo partido, que vai ser o PSOE, en número de alcaldes, de 1 a 2, é dicir, un 66%, un 2 tercios para a izquierda republicana, un tercio para o PSOE, aproximadamente. Sin embargo, onde non se cumple esta función é en Pontevedra. En Pontevedra hai o doble de alcaldes de PSOE que de izquierda republicana. En boa parte, pola estructuración asociativa que teñen e polo impulso, evidentemente, que ten o Partido Socialista, que ten moito máis en Pontevedra que en outros lugares de Galicia. Tamén hai que decir que hai en canto a profesións, casi hai un 50-50 aproximadamente entre obreiros campesinos, de profesión obreiro campesino, e de profesión propietarios ou profesións liberais. Prácticamente a división de izquierda republicana, ou que tópicamente podemos decir división de izquierda republicana e división do PSOE ou outros partidos socialistas. Ben, poderíamos falar moito máis despois da procedencia política donde, pero quero tamén non cansar demasiado. Quero insistir, falaba antes Bernardo de acción política e de acción social, que evidentemente é moi semellante, sobre todo neste caso concreto, que son os meses de goberno da Frente Popular. Hai 5 liñas de acción política, así a grosso modo, deses 5 meses dos gobernos da Frente Popular en Galicia. Primeiro, unha dedicación ás políticas sociais. Hai melloras sanitarias no ensino, especialmente no ámbito do ensino, como tamén dixo Bernardo anteriormente. E teñen moita relación, moitísima relación, coa expropiación que se fan nos locales da Iglesia. Boa parte dos locales da Iglesia, do que tamén falarei, da laicización dos concellos, son expropiados para ámbitos preferentemente de ensino, ben sean institutos, ben sean escolas, etc. Equipamentos de centros escolares. Bueno, equipamentos de centros escolares atopei en Pontedoume, en Cangas, en Redondela, en Ordes, en Betanzo, en Noia e en Rianxo, na Coruña e en Santiago. En Ordes e en Nigrán, por isto das políticas sociais, false incluso listados de pobres de solemnidade para asistencia médica e hospitalaria gratuita. Claro, isto é o que se atopa. Evidentemente, habería moitos outros que o fixeran, pero que non atopamos, non? Sobre todo porque fai 70 anos desto. Evidentemente, todo isto se perde. Pero, realmente, a política social é fundamental, lóxicamente, para unha Frente Popular que ten moito, que lle debe moito o sindicalismo obrero, que lle debe moito, evidentemente, a todos os sindicatos que votaron a favor da Frente Popular. Sin eles, evidentemente, como pasou no 33, non se conseguiría a Frente Popular ao goberno, ni moito menos. Segundo, política contra o desemprego. É fundamental. Neste momento hai unhas tasas de desemprego altísima, un dominio por parte, sobre todo, dos sectores conservadores e da patronal do que era o mercado de traballo feito no bienio negro, e, polo tanto, hai que loitar contra eso. Como se loita? Preferentemente de políticas municipais de apoio ao desemprego. Adícanse desempregos, como suele acontecer, a obras públicas, obras financiadas polo Concello, en Cangas, en Rianxo, por exemplo, aparecen este tipo de cuestións. E hai, ademais disto, isto non é algo excepcional de Frente Popular, sempre se fai dende a chegada da República, mesmo antes, coa ditadura de Primo Rivera, quen se vai a dedicar ao mundo do traballo na perspectiva do Estado, na perspectiva da Administración, vai a ser, evidentemente, os sindicatos.
ou xente dos sindicatos. Porque son a xente profesional, porque é a xente que sabe do que ten que facer e porque é a xente que ten a capacidade de establecer esa rede de desemprego, etc. As bolsas de paro obreiro local maioritariamente se entregan no control a xente dos sindicatos neste momento e antes, non para chegar á dereita non, pero antes tamén. Terceiro dos puntos deses 5 líneas, a laicización dos concellos. Hai municipalización das casas rectorais, edificios religiosos, hospitais, escolas. Como ben dixo Bernardo, prohíbense as procesións, prohíbense o toque de campanas. O que comentaba de Ferrol, tamén en Betanzos, por exemplo, tamén hai un decreto. Reactivación da municipalización dos camposantos. Derrube das paredes das operacións de cementerios, entre o cementerio católico e o cementerio civil, por exemplo, en varias zonas de Pontevedra. En outras, non? Evidentemente, pero as que contrastamos. Sustitución de persoal religioso por civil. Eso pasa tamén, por exemplo, no ámbito da Deputación, por exemplo, nos hospitais enfiados á Deputación. O cuarto dos puntos das líneas de acción política galega, quero ir o máis rápido posible, é o Estatuto. Bueno, falando un poquinho a colación do que comentaba anteriormente Bernardo, da Deputación da Coruña, a ver, a Deputación da Coruña dominada en novembro do 33 pola xente da Orga, sobre todo por xente da Coruña. A Coruña, bueno, da Coruña, pois esa xente, evidentemente, plantexen de primeiro momento a súa oposición e, de feito, cando hai asamblea de concellos, evidentemente, iso non se leva adiante, non? Tamén a Deputación segue ese rumbo. Ahora ben, tamén hai que decir que non é nada excepcional e que tamén a xente da Frente Popular, 15 días antes da celebración do plebiscito de xullo de 1936, Osorio Tafal, como subsecretario de Gobernación, lle pediu directamente a Ángel Casal que non se celebraran as eleccións. En todas as circunstancias, porque, como todos sabemos, as cifras que arroxaron non eran precisamente, é dicir, o ambiente, o contexto político aducido, evidentemente, poder ter as cifras finais que, dende logo, fixeron posible a plebiscitación do Estatuto, non son realmente todo digamos, o perceptible posible de que aquelo foi algo limpio, non? É dicir, mesmo no Concello de Carral atopamos actas precisamente dese estatuto no que en todas as mesas hai a mesma porcentaxe de voto afirmativo e a mesma porcentaxe de abstención. Creo que é un 85%, non? 35%, 15% de abstención, ningún voto de negro. Bueno, como eso hai moitos non son Carral, hai en varios concellos de Galicia tamén quedan actas de plebiscitación, pero tamén decir que ese retraso non é exclusivo, evidentemente, do ámbito máis nacionalista español, digamos, do ámbito da Coruña, senón tamén propio da propia Frente Popular, que incluso, xa digo, Osorio Fernández Tafal quería facer ese retraso. Ángel Casal lle dixo que evidentemente non, que eso xa estaba feito toda a propaganda, que tiraban para adiante. Ben, a quinta liña é a melloras no planeamento urbano. Hai un interés vencellado tamén ao ámbito do desemprego, hai un interés destes concellos por levar adiante planeamentos urbans novos, por facer novas cidades ou novas vilas, non só nas cidades, senón nos ámbitos máis reducidos. Planes de ordenación urbana prácticamente existen, evidentemente vai contra o ámbito da patronal e contra os ámbitos das empresas máis vencellados ao ámbito conservador, pero que tamén vencellan co ámbito do desemprego. Hai planes de municipalización na Coruña, noutras pequenas localidades. En Santiago paralízanse edificios moi simbólicos, apróbanse rúas importantes para facilitar a construcción, que finalmente non se realizou para facilitar o acceso á cidade. Urbanizacións e pavimentacións, por exemplo, Pontedeume. Obras de augas e alcantarillado, extensión do lumeado eléctrico en Betanzos. A estrada de Praia América Ramallosa, Nigrán. Fondos para a construcción do parque de Joaquín Costa. O Pedrido, bueno, é dicir, todo ese ámbito é un ámbito no que os propios concellos entenden que aquilo ten que ser algo novo, tamén expresado na propia configuración urbanística. Aquilo é unha nova cidade, unha nova sociedade, por lo tanto, tamén necesita unha nova cidade e unha nova data. E para rematar, desta acción política, que pasei moi rapidamente, porque creo que non quero tampouco cansar a xente, pero decir dúas cuestións do final da acción política da Frente Popular, período evidentemente moi corto. No ámbito de Galicia hai digamos, por onde se proxectaba ese futuro, non? No ámbito de Galicia, como ben dixo Bernardo,
Galicia, sobre todo unha provincia como a provincia da Coruña, está determinante de na relación con Madrid, está dominada dende o principio, dende o ano 31, polo casarismo. O casarismo perde esa provincia no 33 e a Frente Popular gaña as eleccións precisamente nesa provincia da Coruña. Sin embargo, gaña as eleccións, pero sin embargo non gaña a representatividade nos concellos. Como digo, a Esquerda Republicana é 2/3, pero hai 1/3 de socialistas e de outros sectores que evidentemente conta. Cousa que Casares Quiroga chegou a ter ata os 70% dos concellos nos anos das vacas gordas, para entendernos, no ano 31-32. Ben, o que fai Casares Quiroga, eu entendo, creo que unha planificación que claro, non podemos cumplir porque chegou o 18 de xullo, pero o que quere facer é realmente volver a retomar ese poder. Ese poder que se perdera, porque realmente volvo a insistir, a nova xeración, esa xeración desborda a capacidade, digamos, a moderación que pode ter Esquerda Republicana. E, polo tanto, quere retomar. Eu creo que, sobre todo en dous casos, o caso da Alcaldía de Santiago, na dimisión de Anxo Casal, eu creo que esa dimisión tan precipitada que se mantivo prácticamente para levar o estatuto, pero o estatuto para Madrid, pero creo que esa dimisión tan precipitada resposta a un problema de corporación local en Compostelana moi forte entre os sectores vellos de Izquierda Republicana da Orga de López Pol e outros sectores internos dentro da sociedade compostelana que asumen que o único que poden facer é que sexa Anxo Casal, porque digamos o que menos desencontros verifica para ser alcaldía, pero Anxo Casal dimite de maneira previa, aínda que accidentalmente despois está en Santiago na volta de Madrid. E outro é Suárez Ferrín. Suárez Ferrín é de Unión Republicana, non é de Izquierda Republicana. Suárez Ferrín é un personaxe moi curioso, pero sobre todo é moi curioso no ámbito da súa relación co gobernador civil novo Pérez Carballo. Pérez Carballo é a arma que instrumentaliza Casares Quiroga para cambiar o poder dos concellos. Eu creo que Pérez Carballo ten unha relación directa tamén coa dimisión de Anxo Casal e creo que tamén, iso é indudable, Pérez Carballo ten unha relación directa, estaba a piques Suárez Ferrín de dimitir ou de ser cesado polo gobernador civil precisamente a través das conversas con Pérez Carballo. Pérez Carballo é un personaxe moi curioso, un personaxe que, como se sabedes, fusilado dramáticamente nas primeiras horas do golpe, pero tamén hai que decir que Pérez Carballo, según o que aparece noutras testemunhas, non se fala nin co alcalde da cidade, nin se fala co gobernador militar da cidade, que é Salcero. Bueno, é dicir, nesa situación de contexto prebélico, como podíamos supoñer, unha situación de conflictividade tan grande, porque existía, non hai que dicir que non, bueno, é curioso, non? Ata tal punto que iso non se leva a cabo, a non ser que exista unha segunda intención que é reactivación de Izquierda Republicana frente ao control dos comités da Frente Popular, que eu creo que era o que quería Casares Quiroga, sobre todo para a súa provincia elixida, para entendernos. Ben, e o último, xa para rematar, é un condicionante que non se expresa na acción política da Frente Popular, pero como ben dixo Bernardo, está presente de maneira constante, que é a situación de sublevación das dereitas. É constante. No ámbito político, a partir da victoria da Frente Popular, no ámbito político só queda a protesta como expresión de dereita. A protesta constante de Gil Robles e Calvo Sotelo, no que podemos atopar, se atopan documentos inteiros, caixas de gaixos inteiros, de Gil Robles e Calvo Sotelo, pedindo documentación a todos os concellos de España, pedindo, por favor, que lle expliquen como vai o problema do orden público ali, a quen decidiron, a quen non, etc. Eso teñen e despois o sacan no Parlamento. Eso día tras día, de maneira constante. E por outro lado temos eso, e por outro lado, nos medios de comunicación conservadores, o único que temos é as protestas de Gil Robles e Calvo Sotelo, e por outro lado temos a actividade católica. A cera desaparece, Calvo Sotelo, sí, a Renovación Española ten certa actividade, pero a actividade política de dereitas desaparece. Semella como que, e non por censura, é dicir, internamente. Eso acontece a partir de febrero de 36 e tamén acontece a partir do golpe de Sanjurjo do 32, é dicir, que non son cuestións bastante idénticas. Digamos que se retraen, se agachan detrás da cobertura daquilo que non é estrictamente católico, senón confesional. E, por lo tanto, esa difusión das ideas dos valores vai a través de outros mecanismos. Non deses, pero a través de outros.
Pero hai que decir que hai ata 5 veces, ou mesmo diría 6, no que neses meses, bueno, 5 veces neses 5 meses. Pero previamente, a vez anterior, como xa digo, Gil Robles está, vamos, pretendendo facer un golpe encuberto de maneira moi directa, ademais, para que Portela Valladares, con un xefe de gabinete, fale en campaña electoral, e non estou falando dun dato concreto que atopei, senón que está en todos os periódicos, fale concretamente de que a Gil Robles non o podemos meter, porque Gil Robles vainos a decir con todos menos con estes, pero de maneira moi directa, pois evidentemente un clima complicado co ámbito da dereita e das pretensións da dereita. Ben, hai 5 ocasións, é dicir, en febreiro, non se sabedes, conversas, dúas conversas de Gil Robles e de Francisco Franco con Portela Valladares despois das eleccións para facer outro golpe de Estado encuberto no último momento, porque iso xa é cando toca a campana. Ben, pero logo hai conversas por lo menos que se atopen presentes na gobernación, no goberno militar de Coruña, nos primeiros días de marzo de 1936, para a data do 19 de abril de 1936 e finalmente para a data do 19 de xullo de 1936. O 19 de xullo adiántase ao 17 de xullo, pero todas elas, o de marzo non teño constatada a data, pero dende logo de abril é a mesma da de xullo, 19 de abril e 19 de xullo. A 19 de abril se descabeza, teóricamente, e finalmente, cando vai aumentando a bola, etc. Por que toda esta situación? E xa para rematar. Porque a dereita non lle interesaba para nada, é dicir, non lle interesaba que o tempo correra, é dicir, que o tempo da Frente Popular continuara, non lle interesaba para nada. Porque a campaña electoral foi tan dramática, tan apocalíptica, tan brutal, que falábamos antes da campaña de Rajoy, pero bueno, non necesariamente todos os recursos foron así, non? Tan brutal, que realmente o que lle interesaba a esa dereita era que ese clima de crispación se mantivera. Que ese clima de crispación se mantivera. E, polo tanto, que se recordara. Non que se recordara o que están facendo os gobernantes da Frente Popular, sino que se recorde como era esa crispación, que era o que nos iban a facer as mulleres, etc. E que eso se mantivera. A medida que vai avanzando o tempo, vou decir, a conflictividade por motivos políticos baixa. E, polo tanto, eu creo que, ainda que, evidentemente, facer historia e ficción, o rumbo non era precisamente este. A acción política dos gobernantes da Frente Popular non levaba directamente a un clima de violencia, sino todo o contrario, cando menos nos poucos meses que podemos atopar, sino todo o contrario, a templala e a levala por outro lado. E, desde logo, a acción política directa nos propios concellos, dende logo que non. Nada máis. Moitas gracias. Agora o que vamos facer, o habitual que facemos nas jornadas é que calquera dos aquí presentes, se quere facer calquera tipo de pregunta, calquera tipo de cuestión, pois pode facelo para entrar nun pequeno coloquio. Digo pequeno para non estendernos excesivamente demasiado, non? Pero sí un pequeno coloquio. Se tedes algunha cuestión, algunha cousa que comentar. Eu sí. É que ao fío do que iba a decir, igual que eu a abrirlle determinadas portas, non? Ela verá unha mina algunhas, vamos a ver. Do 34 en adiante hai un intento de criminalización de todo o que fora disidencia. Precisamente non daba entendido, por exemplo, a conta de que a deportación de persoas tan moderadas como Castelao e Lexón de Bóveda. Bueno, pois precisamente o intento é criminalizar, neste caso, o galeguismo, non sei se me entende, o sea, xa criminalizamos ao GT, a CNT, ao PC, ao PSOE, ao estos tamén. Está nese contexto, non? Segunda cuestión, precisamente ti destacabas, e é moi importante isto, a Guardia Civil, con todo respeto, a Guardia Civil actual, a Guardia Civil da época, a partir do 34, vese soberbia, non? Hai unha serie de actos exercidos pola Guardia Civil ao longo do ano 35, que realmente son tremendos, non? O sea, hai un ferrolano de Tribunal da Guardia Civil en Coruña, González Vallés, o capitán Lase Duarte, o teniente Vitorino Soantes, que son, francamente, torturadores e golpistas do 36, indudablemente, non? Realmente,
dos dous que acabo de dicir son os grandes responsables da represión na área de Ferrol, en Coruña e González Vallés posteriormente. Ben, pero que a escala máis local, e ti non sabes, non? A escala de Pontedeu, a escala de Solado dos Monxes, hai de todo, totalmente, non? Pero mesmo hai guardias civiles que abandonan a Guardia Civil con noxo, polo noxo que lle dá, o que está facendo o corpo no que entraron por as dos que foron, non? A violencia, vai neste sentido, porque, mira, o de que a Falange está fora da rúa relativamente, porque como ti destacaches agora últimamente, que Gil Robles se dedica na escación parlamentaria ás Juventudes de Acción Popular, as JAP, con súas camisas verdes, a súa banderita e en Covadonga, aqueles que visitan a campaña electoral a Gil Robles, que eu sempre recordarei, recuerdan, quizás, en Cine Callao, en Madrid, na Plaza Callao, un cartelón ali que era Gil Robles e bajo ponía el jefe, non? Bueno, pois as JAP son as que, concretamente podemos dicir por memorias da miña propia familia, non? Don Nicandro Pérez era o xefe da Acción Popular en Santiago, non? Pois os rapaces das JAP, facendo instrucción militar pola ferradura, pola Alameda de Santiago, isto contou unha amiga miña que estudiaba medicina en Santiago neses tempos, pistola en mano, non? Pistola en mano. E exerce unha fortísima violencia, máis que a Falange, porque a Falange teño que recordar que eran 4 monos e el gato, naquele momento numéricamente, non? Cando José Antonio se presenta as eleccións nun momento determinado, a Falange ten en toda España 5.000 votos. Non sei, unha ridiculez, non? En Galicia, edito directamente por unha persona que tiña o carné número 7 de Falange en Galicia, en Galicia, antes de xullo 36, calculaba él que eran 43-44 verdaderamente as persoas que eran camisas viejas, como foron despois, non? Que probablemente éramos máis honestos, hai que dicirlo así como son as cousas, non? Outra cuestión, o de Pérez Carballo, o gobernador civil, é un personaxe que sempre me intrigou moito, porque saben que era un rapaz moi novo, un brillantísimo xurista, moi novo, casado con unha muller moitísimo máis brillante ainda que él, non? Que quizáis, por certo, e por favor, que a ninguén lle pareza mal, houve un momento determinado que o republicanismo contemporáneo coruñés ao mellor quixo tolerar un pouco máis do que merecía, que merecía moito, e encima pola morte perra que deron a pobre, non? Pero non é que se enfrente con Suárez Ferrín aquí en Coruña, Suárez Ferrín, exactamente, por Unión Republicana, senón que o enfrentamento con Ángel Casal, según comprobei, oiches, mirando documentación do Partido Galeguista, precisamente, é directo, pero que tamén se enfrenta pola esquerda co Alcaldeo. E teñen unha guerra, pero, bueno, tipo de ser bastante desagradable de trato, digo, ademais, non? Bueno, ten pinta. De verdad, non? Son algunhas puntualizacións que quizáis sería conveniente destacar. Como? Atende. Perdona, pero estou desagrado contigo. No, sí que estás atendendo, que tes moita capacidade. Pero a conspiración é para o día 9 e o día 10 de xulio. A conspiración é? O golpe era para o día 9 e 10 de xulio. Que pasa? Que se encontra en ese momento Mola se encontra con unha situación que parte do Requete Navarro e dice no. E entonces as instrucciones, un golpe extremadamente violento de decapitar tu evento de resistencia, prolónganas a todo día 20. Non sei se sabías, é un detalle moi reciente que recollín no evento, non? Tiene preparado para os días 9 e 10, recorda, maniobras del Llano Amarillo, cando sale o avión de Gran Bretaña, ademais, non sabes? Pero deixan as órdenes vixentes ata o día 20. E como saben vostedes, os militarcillos ferrolano-coruñeses se suman precisamente o día 20, a fin de contas, non? E era unha puntualización que quería facer, non? Sí. Eu o filo da violencia fascista que dices ti das JAP nos periódicos de Fe arriba, sobre todo en Fe, en Falange Española, cando acusan a Falange de fascista, José Antonio, non sei se José Antonio, un dos primarios deles, deféndense dicindo que moito máis fascistas son os das JAP, porque fan desfiles con saludo brazo en alto, non sei máis, e ademais en gran cantidade de xente, non? E as filas da Falange son nutridas despois por xente. Non, por suposto, esas JAP van máis aí porque se carga por la pata abajo, además, pero non, pero perdona, señor Rivas, unha cuestión, Para mí hai unha frase cosantoniana que define absolutamente todo. A la dialéctica de la razón, nosotros oponemos la dialéctica de los puños y de las pistolas, ¿no?
que é aquelo de Goebbels, de cando eu a palabra cultura chaman a la pistola, non? Claro, digo que citan como máis numerosa e con perfiles fascistas as JAP, non? As Juntas de Acción Popular. O cal non quita que eles fosen fascistas. Non, é que non o quere decir, pero volvo a decir, eu mandou unha vez un borrador dun artículo por internet que é unha reflexión súa na aula, vendo os rapaces de 20 anos que ten ali diante, sobre que entenderá esta xente de 20 anos de como eran as relacións sociais e as relacións personais nos anos que estamos agora a falar aquí. Precisamente ten un speech moi interesante sobre o concepto de violencia e como foi variando co decurso do tempo, non? Espero que te aplaudo. Moitas gracias. Ben, a ver, o que falábamos do das JAP, claro, é que, a ver, non hai... A falange non se representa por os votos. A falange non se representa por os votos. Se manifesta polos periódicos. É dicir, a propaganda que ten falange realmente está presente na prensa. E, por lo tanto, se eso non o ten, se está clandestino, se ten que estar clandestina porque ten que estar clandestina. Evidentemente, eso vai ralentizar de saída, pero bueno, non é un tema... Logo, outra cuestión, as JAP. Claro que son as JAP, que numéricamente non teñen nada que ver. Bueno, vale, pero numéricamente a quen se vían eran as JAP e a quen se ve a Gil Robles saudando o brazo de alto e darme todo o poder, a pros 300 e el jefe. Eso é o que se ve. E as camisas pardas, que eran pardas, ou grises. Me parece que eran grises. Bueno, ben, tal. Pero todos eses, nese momento, entran en falange. Sí. Ben, e todos eses entran en falange, a inmensa maioría deles. E, polo tanto, bueno, as JAP están, e a falange tamén funciona. O que comentabas anteriormente de que o gran peligro era realmente as JAP é que Dollfuss tiña un partido semellante, absolutamente semellante ao de Cetra, católico e fascista, corporativo. Non é, Falange non é o partido nazi, pero sí que Ceda é o partido de Dollfuss. E iso era, é dicir, cando había un problema, cando se crea a Frente Popular, por exemplo, antes do 36, o medo non é o novo Hitler. Me deu un novo Dollfuss, precisamente por eso, porque a mí non é que Gil Robles fala de Hitler porque non pode facer, sino que falla Dollfuss, e Dollfuss é un personaxe que é absolutamente identificable, non? Por la xente que... Cando falabas de Pérez Carballo, bueno, estou de acordo, Juana Candeville, a ver, incluso no momento do golpe, en os momentos previos, en abril do 36, é Juana Candeville que leva a falar con Casares Quiroga, Juana Candeville non Pérez Carballo, os mandos de, o, digamos, entre comillas, o chivato que lanza a cuestión do golpe, que desmantela o golpe en abril do 33, que descabeza as cabecillas do golpe, é ela. E ademais, tamén a resistencia ao goberno civil xoga un papel, de Pérez Carballo pouco se sabe, máis que responde por teléfono e que manda calmar. Que é ordeado, evidentemente, polo Ministerio de Gobernación e evidentemente, por Casares. Pero bueno, eso é outro cantar que tamén podemos falar delo. A verdade que a data do 9 de xullo descoñecía, pero sí que o que me aparece... Que xa encontrei en Tuñón de Lara, que foi mirar a historia de España, xa aparece citado. Bueno, o que sí me aparece a min en procesos judiciais é cando se fala do descabezamento, anos despois, no 37, cando se fala un ano despois, cando se fala do descabezamento desas conspiracións que existen e que rematan no 19 de abril, ese descabezamento do 19 de abril, unifican 19 de abril e 19 de xullo. Entón, concreta, é dicir, o fan unha mesma cousa, parece como que é un proceso semellante. Mesmo empezan a activar todo o mecanismo de golpe nos primeiros días dos meses correspondentes. Abril, 15 días aproximadamente, e 19 de xullo, vamos, 19 de xullo. E outra cuestión xa para rematar, despois, o da deportación de Castelao e de Bóveda. Bueno, a deportación de Castelao e de Bóveda, ademais, é un punto fundamental para entender por que o Partido Galeguista se mantén na Frente Popular. Uno, é dicir, sin vir a conta de ningún tipo, intentando, como ti dixeche, laminar toda a actividade societaria, sen ninguna implicación. Eu teño localizados os informes de Castelao do outubro 84 das súas denuncias, bueno, non hai por onde collelo, o sea, bueno, como acabamos de ver hace pouco, non? É dicir, vamos, todo é inventado, todo é plantexado para, evidentemente, deportar. Pero eso é un punto fundamental, a deportación dos seus líderes máis importantes, é un punto fundamental para entender por que o Partido Galeguista deriva cara a esquerda e deriva cara a Frente Popular. Senón, o peso e o prestigio para entender
os dos Antóns do Partido Ecologista sigue sendo moi forte, que sexan poucos. Bueno, unha última cuestión. Entendemos, ou debemos entender todos que estivemos aquí escoitándovos, que a Frente Popular formase a través deste pacto porque digamos que ven que non queda outra solución, pero que é moi dificultoso despois, é dicir, non? Polo que eu entendín, escoitei, dicir, depois de levar este pacto adiante, pois hai moita dificultad. É que cada un é do seu pai e da súa nai. Exactamente. Entón, esa Eu, así, contestademe, pero resumindo. E cada quen ten ideas de república distintas. É dicir, a idea da república dos votantes da CNT que votan a Frente Popular non ten nada que ver coa idea que ten Solá Ferrín. Foi un caso. É dicir, Pero que pasa? Por un lado... Eu non sei se eu concreto máis, é dicir, que históricamente son complicados os pactos. Históricamente. Sí. Todos. Sí. Todos son complicados. Sí, pero con este abanico de forzas moito máis. É que, vamos a ver, ele indicou moi claramente, moi didácticamente as 5 liñas que dixeches de cambio, aceleración dos cambios. Pero como indicou moi claramente é que verdadeiramente o que sucede co Partido Popular é que relanzar o que xa había no plano 31. Pero claro, o que hai detrás é unha da esquerda do PSOE, un Partido Comunista, un POM e unha CNT, parte da CNT, que queren ir á revolución. Hai uns á revolución social, outros á revolución a la soviética, non? Estamos, non? Claro, ti non é xa Suárez Ferrín, Pérez Carballo, non, é que decirlle a Azaña, que é un señor de orden, é a burguesía liberal. É que esta xentiña o que quere é que España sexa como Francia, para entenderlo, non? Entendes? Unha democracia burguesa. Ti indicaches moi claramente que nosotros facemos a política e os outros que defenden o mundo do traballo. Controle da rúa, non? Claro, por exemplo, no Partido Galeguista había naquele momento o que eran chamar soberanistas, independentistas. Pois agora nas casas e 4 máis, non? Que non tiñan prácticamente peso ningún. Pero indudablemente, detrás dos plantexamentos do Partido Galeguista había ir máis algo, non? Especialmente nas mocedades, probablemente, que tampouco hai que magnificar tanto, non? Entón, o pacto era moi difícil, pero que hai o aspecto que teria pasado, o que nunca debemos facer os historiadores, que teria pasado se non tuvera pasado? Que teria pasado se non houbera unha dereita tan ultramontana, tan intransixente como había? Pero é que era que había. É que, mira, para acabar, é que en maio, a Frente Popular era nas eleccións en Francia. E que a mí cando me falan dos rojos, digo, coño, se eran todos, non había ningún ministro ni siquiera socialista, mentres que en Francia, León Blum era do PSF, do Partido Francés, sabes, non? Só unha cousiña, falando do que decías ti, fixademos unha cuestión, por menos no que eu me atopei en boa parte das testemunhas que falan da República, independentemente de abril do 31, que é o, digamos, a data clave, non? É a data da movilización popular, do mito da movilización popular, realmente, na práctica política local, o que a xente acorda, e non é, o que acorda non é precisamente rasgos negativos, é a chegada da Corporación da Frente Popular. É a chegada da Corporación da Frente Popular. E, ademais, non só da Corporación da Frente Popular, senón a desproporción entre o que fan políticamente en acción política, o que ti dices anteriormente, e a represión posterior. Aquela xintiña, que non tiña nada claro, que facía. Hai moitos, todo o mundo, dicindo o mesmo, en ese sentido. Esta xintiña non era xintiña abril do 31, que é o que quero decir. Esta xintiña é unha xeración nova, unha xeración que non coñecía prácticamente unha experiencia política, pero que realmente tiña esa idea de levar adiante todos os proxectos de reforma de maneira máis rápida. A percepción que existe a Frente Popular é precisamente, é moi curioso como funcionan estes mecanismos de conciencia colectiva, porque o que realmente percibiron, realmente o gran cambio foi a rapidez. É dicir, cando un fala, e que foi o que cambiou na República? Inmediatamente te falan da Frente Popular. Porque a continuidade entre élites políticas é moito máis clara dende 1930, dende 1920 e pico a 1931 tal, pero no 36 hai un corte. Que ao mesmo grupo político que está gobernando, hai casos excepcionales como de Mugardos, por exemplo. E que eu anotei aquí a propósito, para ver se é un caso diferente como o caso de Fene, que ti traballas en Avante. No 31, a Corporación de Fene son 8 do PSOE, 6 da Orga e 1 do PC. No 36 son 9 do PSOE, 5 de Izquierda Republicana e 1 do PC. Ben que coincide, non? En Mugardos, 5 do PSOE, que sigue sendo 5 do PSOE, 4 da Orga, que pasan a ser 3 de Izquierda Republicana, 4 do Partido Radical, que desaparecen, aparecen 2 do Partido Comunista e alcalde do Partido Comunista. Pero na maioría dos casos,
En Pontevedra, que no caso que tes estudiado ti, que teño estudiado eu, Perdón, inciso. É lógico que na era de Ferrolterra, No, é que debido á influencia no, do socialismo, continúe o socialismo xogando un papel importante. Pero nas outras zonas onde o socialismo non xogaba, non, ten que entrar. e entra este momento. Entra esta zona. E o de xente nova non é tanto a mellor xente nova en idade, que sí que tamén, non? Pero é xente que mamou, ao mellor con 15 anos, 16 anos, 18 anos, mamou a proclamación da República, entendes? E non teñen os vicios dos que sufriran ou viviran no período previo, non? Non sei, permítame un cambio, non? Eu tiña 25 anos cando morro Franco. Claro. A percepción do franquismo que pode ter unha persona que teña ahora 35, a miña filla que nazou con Franco e ten 34, e a miña, pues, lógicamente non. Entón, permitindo esta comparanza un pouco forzada, te digo eso, porque o temos falado, é máis por edade, non? Con xente que vive aqueles anos, non? Xente que vive ainda, que entrou nas juventudes libertarias con 15 anos no ano tal, entendes? De repente, que están gobernando os seus. De repente, é o que dices ti. Danse de conta que no 36 están gobernando os seus. E logo os de 31 non eran os teus, menos. Non sei como entendido, non? E o cambio que decías ti, a alegría, por exemplo, falando da muller, o sea, é un personaxe que teño dedicado moito tempo, non? Amada García, unha muller de Mugardos que foi esperou a que parira para fusilara. A incorporación da muller, precisamente, a aparición de sindicatos femeninos, así chamados, en varios lugares de Galicia, concretamente Mugardos un deles, outro no Jorobe, outro, bueno, da igual, non? E precisamente cos gobernos da Frente Popular, non? Ou a participación verdadeiramente, hai un caso curiosísimo que é homenaje a la mujer, coño. O sea, unha corporación municipal que organiza un homenaje a la mujer republicana e intervenen as mulleres aí. Por fin, se incorporan a vida activa política, entendes? Ou na manifestación do 1º de maio, e perdonen a comparanza, sección femenina, o sea, na manifestación, unha sección de mulleres, verdad? Entón, este é o cambio que percibiu a xente naquele momento. E sobre o estatuto que decías ti, precisamente, que comentabas antes, ya estaba aquí nunha frase, remato, nunha puñetera vez, que estou falando de máis, como, neste sentido, é curioso, como nas actas dos plenos municipales, no 31-32, compañeros, tal. No 36 empezó a aparecer, el alcalde se dirigió y dijo, camaradas. Estamos, ¿no? E mira, por exemplo, non? Isto que anotei aquí é de Monfero, mírate por donde, non? 14/2/6/31, camaradas, el estatuto levantará Galicia. E a preparación do vamos chamar, pucherazo, non sei se sabías que en Pontevedra, precisamente, que citabas ti antes, o día 28, ás 9 da mañá, se reunieron todos os alcaldes do Partido Judicial para repartir as papeletas. Ahora, tendo en conta que tiñan que votar a lo menos os 2/3 dos votantes, que tiñan que votar por os 2/3 dos votantes, pois xa miras ti. Pois pasamos agora, despois da historia en palabra, pois da historia musicada. Temos aquí a dous homes que son grandes colaboradores e considerados amigos desta Casa de Cultura Aberta. Son dúas persoas pois que de algún xeito tamén nos iniciaron en todo isto.